A ría de Muros Noia recolle nun libro a Odisea de Pietro Cherini e defende a candidatura de Vía Querinísima como itinerario cultural europeo. O Museo das Peregrinacións de Santiago foi o lugar escollido para presentar onte o libro titulado O itinerario de peregrinación de Pietro Cherini, 1431, de Muros a Santiago de Compostela, publicación impulsada pola Asociación de Concellos da Ría de Muros Noia, na que se recolle a viaxe do navegante veneciano, cuxa peregrinación fixou o itinerario do Camiño da Ría de Muros Noia. Inicia unha aventura arriscada, unha aventura nunha época onde todavía Copérnico, Galileo Galilei e a teoría do heliocentrismo estaban en ciernes ou lonxe de chegar e onde afronta o reto de, saindo dende Venecia, facer unha peregrinación a través do Mediterráneo con unha serie de avatares e de inclemencias que foron xurdindo nese percorrido que fixo que esa expedición acabase moi mermada e prácticamente chegando ao seu destino final logo de distintas circunstancias anómalas, un porcentaxe moi limitado desa tripulación ou desa expedición que parteu no seu momento de Venecia. Unha odisea que están a recuperar institucións de toda Europa, polo que esta entidade quixo facer esta modesta contribución. O alcalde de Noia presentou este libro en Venecia, onde lle trasladaron a importancia de Cherini para o lugar. De por que non chegar a un recoñecemento, ao igual que existe o camiño francés, o camiño inglés, o camiño portugués e as distintas variedades dese camiño, por que non esta peregrinación marítima non convertila no camiño italiano, porque evidentemente van xurdindo distintas variedades, hoxe por hoxe é un camiño que ten o recoñecemento do arzobispado, que ten a posibilidade de facer unha ruta que cumplindo as 90 millas náuticas permite o ter a Compostela e, por tanto, entendemos que esta labor de difusión, esta edición que se fai en 3 idiomas, vai a ser algo claramente favorable á hora dese recoñecemento como itinerario cultural. Polo que están pelexando con outros territorios de Europa e de fora, que sería coñecida como Vía Querinísima, como itinerario cultural europeo. Vemos que todos os pasos que se den nese senso van a contribuir a reforzar esa historicidade. O presidente da Academia Xacobea, Marcelino Agís, destacou que se trata dun libro extraordinario. Estou seguro que este camiño que xa percorre desde a ría de Muros Noia moitas persoas, por distintas motivacións, cada persona coa súa propia motivación, se incrementará, porque é imposible que algo que se fai con tanta fe, con tanto hogarismo e con tanto sentido xacobeo se perda no tempo. Por lo tanto, moitos azos neste traballo que estades facendo, parabéns por el e adiante. Este libro, editado pola Asociación de Concellos da Ría de Muros Noia en 3 idiomas, galego, inglés e italiano, é froito dun traballo de investigación de varios anos realizado polos arqueólogos Mario César Vila e Sofía Vaqueiro, o historiador Anxo Rodríguez, o urbanista Javier González Arguindei e os arquitectos Marcial Rodríguez, Alberto Redondo e José Valladares.